Taylor Swift, a artista máis escoitada nos 20 anos de vida de Spotify, a plataforma celebra este aniversario cunha clasificación do que máis se oiu en todo este tempo. A raíña é Taylor Swift, acabamos de velo. No segundo posto estaría Bad Bunny e o podio da clasificación pechou Drake. Por certo que na clasificación non aparece ningún español. Nos saímos á rúa para comprobar que é o que máis nos gusta escoitar aquí. Actualmente o Spotify é o que máis se escoita. Spotify sempre. Sobre todo Spotify. So Spotify. Tanto ten a cantos, preguntemos. Spotify gaña por esmagadora maioría. Naceu en Suecia hai 20 anos e co gallo deste aniversario publicaron a listaxe dos artistas máis escoitados. E con isto tampouco hai discrepancia. Nos últimos 20 anos, Taylor Swift estará estes americanos Drake, The Weeknd, Bad Bunny, es un deles 100%. Justin Bieber, seguro. Billie Eilish. Eminem, seguro. Eles son o top a nivel internacional. Se o levamos ao terreo máis doméstico, a cousa cambia. Escoito todo tipo de música, como si é rap, pop, música en inglés, en francés, todo o que se me veña por diante, eu escoito tecno. Principalmente cancións de reggaetón, de artistas nacionais, como pode ser Quevedo ou Badial, tamén un pouco do plano máis internacional, Bad Bunny e demais. Actualmente, sobre todo de aquí, de España, e incluso de Galiza tamén. En Galicia está emerxendo unha corrente musical que está dando moito que falar. Mondra, The Rapans, Fillas de Casandra. Escoito moito Novelouro e tamén Elegido, que son os máis pegados ahora mismo no panorama galego.